é precaria como esas orquestas que tocan en camións. A nosa natureza é precaria como esas orquestas que tocan en camións. Baila esta cumbia, ainda que logo che estopo o corazón. Baila esta cumbia, ainda que logo che estopo o corazón.
Bueno, pois moi bons días a todos, bons días a todas e moitísimas gracias de corazón por viros ata aquí, por achegarvos á Cidade da Cultura, por estar con nós, pero sobre todo, gracias polo voso traballo e polo voso compromiso diario a favor da igualdade. O certo é que Galicia, e temos que recoñecer, Galicia non sería absolutamente nada sen as mulleres. A Galicia que temos nestos momentos, a Galicia que temos a día de hoxe é obra, en gran medida, do esforzo, do traballo e do compromiso de milleiros e milleiros de mulleres galegas. Mirade, somos en total 1,4 millóns de galegas, de diferentes ámbitos, mulleres que traballamos a diario e que impulsamos cada día a nosa comunidade e que cimentamos cada día o futuro de Galicia. A elas, a vós, a nós, temos que continuar xuntas traballando e consolidando e loitando a prol da igualdade de xénero e da igualdade de oportunidades. Pero tamén temos que continuar loitando cada día para erradicar violencias que solamente sofren as mulleres polo mero feito de selo. Porque a igualdade, como ben di o noso lema, o noso eslogan deste ano non é unha cuestión de ideoloxía, senón que a igualdade é unha cuestión de xustiza social. A igualdade é unha necesidade. Por iso é un traballo que ven de lonxe, é un traballo que non ven de agora. Esta mesma semana, o 19 de novembro, cumpríanse 93 anos da aprobación do voto femenino. Case un século dun texto que recoñece a igualdade de xénero e case un século que Clara Campoamor nos ensinaba: la libertad se aprende ejerciéndola. Dende entón temos camiñado moito nesta senda, en este camiño de respeto e tamén neste camiño de dereitos. Pero se algo sempre temos moi claro dende o Partido Popular e dende o Partido Popular de Galicia é que a igualdade non é unha palabra baleira, senón que é un obxectivo que se acada con esforzo, que se acada con políticas concretas e que se acada con moitísimo traballo diario. Se acada estando todas nós, estando sempre xuntas da man e loitando permanentemente polos nosos dereitos. Sempre tivemos moi claro que non é cousa de cores. Non é cousa de cores, nin é cousa de carnés, nin é algo de ideoloxías, nin é algo de mensaxes de cara a galería, senón que a igualdade e o feminismo non lle pertence nestos momentos a ninguén. Precisamente desde Galicia practicamos o feminismo de todos, o feminismo de todas, que está baseado nos feitos e non está baseado nas confrontacións. En definitiva, aquí en Galicia practicamos un feminismo no que non excluímos a ninguén, porque nós, a diferencia de outros, non fomentamos a desigualdade entre os habitantes dun mesmo territorio. Nós, a diferencia de outros, non clasificamos entre cidadáns de primeira e cidadáns de segunda, e nós, a diferencia de outros, sí que gobernamos para todos e para todas. Porque, repito unha vez máis, isto non vai de cores, isto non vai de pancartas, isto non vai de eslóganes, senón que a igualdade consiste en investir cada ano máis fondos, consiste en tomar medidas e ofrecer unha atención integral e especializada a todas as vítimas. Isto vai de continuar adiantándonos sempre ás necesidades da xente. En definitiva, isto vai de poñer políticas que beneficien ás mulleres e que continúen permitindo o avance da nosa sociedade e de toda Galicia. Mirade, sabemos que unha sociedade que aposta polo respeto, que aposta pola discriminación cero, é unha sociedade que progresa e unha sociedade que avanza. Por iso, en Galicia levamos moitos anos investindo cada vez máis recursos para poñer cada vez en marcha máis iniciativas de concienciación, máis iniciativas de formación en igualdade, pero tamén poñendo en marcha cada vez máis actuacións coas que tratamos de correxir aqueles aspectos todavía negativos que existen na nosa sociedade. De feito, dende o Goberno galego levamos máis de 30 anos apostando por ese compromiso firme a favor da igualdade.
Un compromiso que, ademais, refrendamos nos orzamentos deste ano con máis fondos ca nunca, con máis de 56 millóns de euros de investimento e para seguir consolidando e apostando por todos esos avances que levamos conseguido en este tempo. Dotándonos dun marco normativo que é pioneiro, que é un marco de referencia, pero que, ademais, un marco normativo que fomos actualizando ano tras ano para adaptalo aos nosos tempos e tamén traballando para converter a Galicia nun referente a nivel estatal. Nun referente por ter ese recurso económico destinado a todas as vítimas de violencia de xénero, financiado con fondos íntegramente da Xunta de Galicia, pero, ademais, un apoio económico para as vítimas, que é único a nivel nacional. Pero tamén fomos quen de poñer en marcha esa quenda de garda que apoia a todas as mulleres, ofrecéndolle tamén todas esas vivendas tuteladas para as vítimas con enfermidade mental e, como non, fomos dos primeiros a nivel nacional en recoñecer a violencia dixital como unha forma de violencia de xénero. Levamos moito feito, pero tamén hai que ser conscientes e recoñecer que todavía queda moito camiño por percorrer e moito que avanzar. Vamos a continuar mantendo recursos, mantendo servicios, mantendo prestacións, pero vamos a reforzalos e vamos tamén a ampliálos. Vamos a afondar, como decía, neses novos ámbitos, como é a violencia digital, para frear a violencia que se propaga cada día a través das pantallas e a través das redes sociais. Por iso, o presidente do Partido Popular de Galicia, o presidente da Xunta de Galicia, acaba de anunciar, como ben sabedes, que Galicia será a primeira e a única comunidade a nivel nacional en elaborar esa lei de violencia digital. Vamos a seguir apoiando as mulleres, vamos a seguir protexendo as mulleres e vamos a seguir concienciando a xente máis nova de Galicia como ese público obxectivo das nosas medidas. Vamos a continuar sensibilizando aos mozos da nosa comunidade, sensibilizándoos neses roles que se producen cada día e que en ningún caso debemos de normalizar. E na nosa man, na man de todos, na man de todas nós, está continuar freando. Polo tanto, neste traballo presente e futuro, vos tendes moito que ver, moito que decir e moitísimo que opinar. Por iso, este acto que montou hoxe o Partido Popular de Galicia é para decirvos a todas vos gracias. Gracias a todas as mulleres que traballades día a día en todos os concellos, que sodes esa porta de entrada aos servicios sociais e sodes un lugar de apoio, de comprensión, de moitísimas mulleres de cada concello galego. Todas as mulleres que traballades no Grupo Parlamentario Popular polo voso compromiso diario dende o Parlamento de Galicia. E gracias tamén a todas as concelleiras do Partido Popular de Galicia porque nos sentimos moi orgullosas delas. Sodes mulleres valentes, mulleres comprometidas, mulleres que contribuídes co voso traballo a que cada concello, a que cada recuncho de Galicia sexa un lugar seguro e un lugar mellor no que vivir. Mirade, sodes preto de 700 mulleres que se di moi pronto que co voso esforzo, coa vosa vocación de servicio público e coa vosa capacidade de xestión, resultades fundamentais para o progreso da nosa terra. E no Partido Popular de Galicia contamos con cifras que nos enchen de moitísimo orgullo. Das 1.500 concelleiras galegas, preto de 700 son do Partido Popular de Galicia e 28 delas alcaldesas. Algunhas delas nos acompañan hoxe aquí e, polo tanto, o Partido Popular é o partido que máis rexedoras ten de toda Galicia. Por iso é un orgullo e a todas vos decimos hoxe gracias. Gracias, gracias e gracias. Gracias e vos animamos a continuar camiñando xuntas, especialmente nestes días previos a este día tan importante para Galicia e para España como é o 25N.
Aínda que mañá, por motivos meteorolóxicos, non podamos realizar esa tradicional andaina dende o Monte de Gozo, a meta que ten que ser no 25N non solamente camiñar, senón seguir camiñando xuntas cada día do ano, decirlle sempre non, un non rotundo á violencia de xénero e facelo hoxe, pero facelo sempre. En definitiva, en Galicia queremos vivir, queremos continuar prosperando en tolerancia e sin ningún tipo de discriminación por razón de xénero. Pero todas estas medidas que estamos tomando non serán nunca suficientes mentres siga habendo en Galicia unha soa vítima que morre en mans das súas parellas ou das súas exparellas. Mentres haxa casos terribles como os de Andrea, Mercedes, Fadúa ou Estela. Mentre siga habendo fogares nos que exista e no que se viva diariamente a violencia e mentres haxa en Galicia unha soa muller que sufra. Por iso tenemos que continuar traballando e temos que continuar avanzando con paso firme. E o temos que facer xuntas, o temos que facer da man, apostando por esa colaboración e por esa coordinación entre administracións, pero tamén esa colaboración permanente co conxunto da sociedade. Debemos de facelo o 25 de novembro e temos que facelo todos os días do ano. Sen cores, sen siglas, sen eslóganes. O temos que facer con respeto, con garantías e con solucións. Practicando sempre en Galicia ese feminismo que queremos. Un feminismo tan reivindicativo como dialogante. Un feminismo tan exixente como amable. E un feminismo no que cabemos todas e no que caben todos, porque ese é o bo camiño. Moitísimas gracias e feliz día. Bo día. Gracias, Fabiola, por esta presentación. Fabiola acaba de resumir perfectamente todo o traballo que se leva facendo dende o Partido Popular de Galicia e dende de man da Xunta de Galicia tamén. Tócame moderar a mesa de violencia digital, non? Algo que está moi o día, en o que xa o Partido Popular de Galicia fai 2 anos xa incluíu xunto á violencia vicaria nas súas normas e que, como ben dixo Fabiola, o presidente Alfonso Rueda anunciou unha lei exclusiva, específica, para abordar este tipo de violencias. Antes de presentaros que me van a acompañar, as persoas que me van a acompañar hoxe aquí, quero contarvos a importancia que temos na violencia digital nós como sociedade. Quero contarvos unha pequena historia. Trátase de unha muller que compartía traballo co seu marido, no que, a relación acabouse. Esta persoa, este marido, non entendeu que a relación estaba acabada, non? Entón, acudía cada 2 por 3 ao seu posto de traballo a preguntarlle a ela por que non quería volver, a amenazala por WhatsApp, por redes sociais, incluso por emails do traballo. Ante as negativas desta muller, el decidiu que era unha maravillosa idea compartir unhas fotos íntimas e uns vídeos íntimos que habían feito no momento que eran parella. Esas fotos e eses vídeos foron compartidos por toda a empresa. Ninguén parou esa cadea. A conclusión desto é que ela non conta como vítima de violencia de xénero porque se suicidou. É un caso terrible. É un caso onde, daquelas, ademais, os protocolos de acoso laboral non estaban tiñan tanta importancia como a que lle damos agora. É certo que, ao final, hubo unhas sancións á empresa por non parar o problema, unha sanción económica para el por acoso laboral. Pero, de feito, poderíamos decir que el, inda que non executara o acto de que ela morrera, sí que foi quen a levou a iso.
Polo tanto, nós temos como sociedade un papel fundamental agora de parar este tipo de prácticas. Somos importantes para axudar esas mulleres. E como digo sempre, son moi pesada e xa acabo, somos axentes sociais, convirtámonos na súa man, na súa axuda e, como decía Fabiola, sexamos a súa porta de saída. E xa con isto chamo comigo a Raúl Santamaría, deputado do PP de Galicia, concelleiro en Vilagarcía de Arousa e presidente de Novas Xeracións nesta localidade. Ademais de participar activamente no tecido asociativo deste concello, con entidade Arousa Moza, é coñecido tamén, creo que non fai falla dicilo, pola súa participación no programa Reacción en Cadena. Gracias, Raúl, por estar hoxe aquí. A continuación, quero presentar a Belén Xestal, comunicadora dende hai 22 anos, coñecida por todos nós, e tamén produtora audiovisual e xestora cultural. A súa vida profesional desenvolveuse nos medios públicos galegos, pero na súa maioría no ámbito das produtoras privadas dentro e fora de Galicia. Actualmente é asesora na Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. E seguimos con Ana Alzate, licenciada en Filosofía, un aplauso, por favor, ¿no? Que ademais Ana ven un pouco máis nerviosa. Licenciada en Filosofía e Ciencias da Educación, especialidade en Intervención Socioeducativa, actualmente xefa do Servicio de Inclusión, Orientación e Convivencia na Consellería de Educación. Eu creo que son tres perfiles moi adecuados para esta mesa que nos compete. E, bueno, pois eu quero facervos, voume sentar co voso permiso, eu quero facervos unha pregunta a todos, que para vos a violencia digital, ¿no? Cando falamos de violencia digital, hai miles de violencias digitales, extorsión, ciberacoso, incluso silencio, ¿no? Cando non che contestan, cando estás esperando esa resposta, esa chamada e non a hai, ¿no? Que definiríades para vos a violencia digital en base ás vosas experiencias, en base ao que vos ha podido suceder, en base, Ana, a túa formación técnica na materia de educación, non? Entón, non sei quen quere empezar así nesta generalidade. Veña. Xa empezo eu. Ben, bueno, pois evidentemente a violencia digital é unha forma, un tipo de exercer comportamentos violentos a través dos medios tecnolóxicos, non? Hoxe en día, nunha sociedade tan digitalizada na que estamos, pois o aspecto negativo a veces de vivir nunha sociedade non que nos medios digitales están tan presentes, pois contemplar que hai unha forma de exercer a violencia a través deses medios. No aspecto técnico, no aspecto no que un me movo, que é o aspecto da educación, pois un tipo desta violencia digital estaría no que coñecemos como ciberacoso escolar. O ciberacoso escolar. Raúl, para ti? Pois para min, a ver, cando falamos de violencia, eu faría o símil, pois todos creo que coñecemos o que é unha boneca rusa, unha matriosca. A maioría das persoas cando lle falan de violencia o que lle ven á cabeza é a violencia física, a que principalmente se destinan recursos ou que é máis coñecida porque é a que é visible os golpes. A que palpamos. Exactamente. Entón, dentro desa boneca grande, pois hai moitísimas bonecas máis, ou un iceberg, cando a parte de arriba pois é a visible, pero a parte máis grande do iceberg está baixo a auga. Hai moitísimas violencias, como é a violencia, neste caso, digital, que é aquela que atenta contra os dereitos das persoas, a través deso, das tecnoloxías, das redes sociais, das que a mocidade parte moi importante desa vida tecnolóxica, das redes sociais, do mundo audiovisual, que, de maneira, cunha dificultade moi grande, a veces, a través dunha imaxe non real, dun perfil non real, que o único que busca é atentar, violentar contra as persoas dunha maneira, ademais, que eu entendo moi complicada moitas veces de visualizar, o que tamén dificulta buscar solucións para que non pasen casos como o que contabas desta muller.
Belén, para ti, a violencia digital. Eu penso que está moi ben definido, non? Calquer tipo de agresión, abuso a través das pantallas, das redes, a difamación tamén tamén entra dentro da violencia digital, pero tamén eu penso que tamén é violencia digital o control que se exerce o que se pode exercer sobre o que estamos facendo nós. Quero decir que nos controlen o noso teléfono, que nos controlen as nosas conversas, que nos controlen, se respostamos inmediatamente a unha mensaxe, iso é unha forma de violencia moi complicada, ademais, e que leva a moitas cosas como ti comenzaches, non? Hoxe, este speech inicial, non? Entón, violencia digital é todo iso, non só o que pasa dentro dese mundo das redes sociais, senón tamén ese control que se exerce fora, no ámbito mellor máis cercano, máis íntimo, non? Vale, temos control, temos unha parte dentro de toda a violencia que pode sufrir unha muller e despois temos unha parte máis técnica que nos comentaba Ana, non? Ana, dende o ámbito educativo, non? Que é o que nos compete contigo, como se aborda a prevención da violencia digital? Especialmente, claro, nos falamos de adolescentes e mozos, pero claro, hai que recordar tamén que hai moitos nenos de 8 anos, isto é un vídeo de Marina Marroquí que podedes buscar en YouTube perfectamente, aos 8 anos xa teñen acceso a pornografía infantil. 8 anos. Efectivamente, as políticas educativas relacionadas ca prevención do acoso, neste caso, do ciberacoso escolar, levan xa anos, non? Postas en marcha e realmente actualmente temos posta en marcha o Plan Integral contra o acoso e o ciberacoso escolar que se implementou o curso pasado, un plan que recolle medidas de prevención, evidentemente son as medidas que máis importantes, non? Para non ter que chegar despois a actuar, efectivamente. Recolle medidas de prevención, recolle medidas tamén de detección, non? Porque é importante coñecer que está pasando nos centros educativos e tamén medidas de actuación. Este é un plan integral, ademais, que leva ese nome integral porque foi froito dunha colaboración das diferentes consellerías, de tal maneira de que así os recursos sexan máis eficaces e máis efectivos. E nese plan de actuación recóllese a posta en marcha de campañas de sensibilización. É moi importante que os nosos alumnos, nosas alumnas, os nosos alumnos estén sensibilizados sobre os riscos que poden correr a través do mal uso das novas tecnoloxías, do mal uso das redes sociales. Constanos que moitos dos nosos adolescentes, preadolescentes tamén, teñen como forma de información as redes, o TikTok, infórmanse a través destas plataformas, co cual, son persoas moi vulnerables en canto aos contidos que se poñen en marcha. Ademais, temos o protocolo contra o acoso e o ciberacoso que gustaríame destacar un par de medidas que realmente son, eu penso que impactantes e que están dando moi bo resultado nos centros educativos, como, por exemplo, a creación dun espacio físico e virtual, o chamado Punto Laranxa, en todos os centros educativos, tamén en centros xuvenís, que non dependen solamente da Consellería de Educación. Os puntos Laranxa, tanto físicos como virtuales, para que calquer persoa que sea coñecedora, que estea a sufrir, pero que tamén sea testemunha destas, os chamados, a veces, axentes pasivos, que saben que pasa, pero non se atreven a comunicalo, que teñan esa liberdade dende o anonimato de poder denunciar estas situacións. Esa é unha medida moi importante que se implementou este curso pasado. Por outra banda, tamén a creación en todos os centros educativos
educativos do que se chaman os equipos ACAE, os equipos de actuación contra o acoso escolar, que están constituídos por un grupo de profesores que teñen formación neste ámbito e que son os primeiros que van a actuar a implementar as medidas, a comprobar a veracidade dos feitos que se podan denunciar e que van a actuar e pôr en práctica as medidas que se recollen no protocolo. Ademais, agora estamos a desenvolver unha ferramenta tamén para poñer a disposición de todos os centros educativos, o que chamamos a sondaxe ACAE, de tal xeito que sexa o propio centro, no momento que considere máis oportuno, o que sexa capaz de detectar esas situacións, que poda adaptar as circunstancias. Non todos os centros son iguais, depende de onde estén situados, depende do alumnado que teña, etc. Bueno, pois é unha medida que esperamos poder implementarse no próximo ano. Bueno, entón, fíxonos aquí un resumo maravilloso de todo o que se está poñendo en práctica. Quedanme moitas cousas. Ao final é importante a formación, quedome coa formación, a formación de todas as persoas que levan a cabo este tipo de mecanismos, integración tamén, é dicir, integrar a todas os actores implicados neste eido, non solamente responsabilidade de educación, non? Ten que haber AMPAs, ten que haber incluso, entendo que Consellería de Deportes tamén, entendo que ten que ser todos os ámbitos na etapa de educación. É un plan donde traballou política social, sanidade, justicia, é dicir, porque, todos eles no seu ámbito de actuación, pois todos podemos traballar. Raquel, Sí. De formación profesional. Sí. Unha vez que un neno, unha nena, nun centro educativo ponse en contacto con ese punto laranxa, non entra dentro diso, que se abre, que se desenvolve aí? Que pasa? Pois, unha vez que o centro educativo é coñecedor desa situación, pois o equipo ACAE empeza a actuar, non? É dicir, seguindo as medidas que se recollen no protocolo, pois en principio hai que dar veracidade, non? Moitas veces pode haber algunhas situacións que non se sean realmente unha situación de, vou centrarme ahora ciberacoso pola temática, non? Pero podemos falar de acoso, pode ser un feito puntual non podemos decir que é un acoso, non? Bueno, unha vez que se dá veracidade, pois se investiga, se fala cas partes implicadas, non? E tamén cas familias, e logo, pois unha vez, pois desde esa veracidade e se sepa que realmente hubo unha situación de ciberacoso, pois a través do procedimento corrector establecerán as medidas correctoras, sancionadoras ca persoa implicada, evidentemente, e desde o principio de todo sí que se establecen unhas medidas de protección de seguimento da vítima. Pero tamén a mí me gustaría, non sei se ao mellor vais lo facer despois, pero sí me gustaría deixar claro que é moi importante a implicación das familias, é dicir, non podemos focalizar toda a responsabilidade nos centros educativos. Os rapaces e as rapazas evidentemente pasan horas nos centros educativos, para iso se establecen estas actuacións, pero as familias teñen que estar informadas, teñen que coñecer os riscos tamén, non? Porque é un punto importante que, como falei a principio, como sociedade, se todos non estamos implicados, ao final, por moitas medidas, por moito diñeiro que se invirta, non causará efecto. Experiencias persoais e mediáticas, Raúl, neste campo, é dicir, como unha figura pública, estou segura de que, al menos por Instagram, algún mensaxe non deseado tiveches, se pode contar. Sí, eu neste ámbito quero dicir que a sociedade moitas veces é culpable desta violencia digital, porque estamos normalizando que subir unha fotografía, poder recibir un comentario, os que os dedicades e nos dedicamos á política, pois sabemos o que recibimos a diario, e máis, eu creo que os que estamos no Partido Popular o que recibimos a diario, e máis, pois se estás na política e se dedicaste ao mundo audiovisual ou á televisión, pois eu creo que é o doble, porque o campo visual é moito maior e
Entón, sí que a diario comentarios tan normalizados como pode ser que te chamen facha, que digan que eres mala persoa, que eres o peor do mundo por estar nun partido político, ou porque simplemente non teñen as mesmas ideas, ou porque non comparten a túa forma de pensar. Entón, sí que, é certo que é necesario que a xente sepa tamén, porque moita xente, é certo que as tecnoloxías avanzan, as redes sociais avanzan e, por desgraza, que calquera persoa pode crear un correo electrónico, crea un perfil nunha rede social e non piden moito máis que un nome, un correo electrónico e calqueira pode subir un perfil cunha foto do chan e poñerse a comentar nunha fotografía ou a través dunha mensaxe a través da rede social. Entón, eu tamén quero dicir a xente que é tan fácil como cando vemos un comentario nunha fotografía que vemos, sexa nós ou sexa outra persoa, que hai 3 puntiños normalmente no comentario que indica denunciar comentario e aos moitas denuncias que ten un comentario, porque non é fácil, non é que cunha denuncia eliminen o comentario, pero sí con varias poden eliminar a conta desa persoa e analizar onde é a problemática. Entón, sí que digo que en primeira persoa, e os meus compañeiros que están comigo no programa, tamén estiveron, como o exemplo de Bruno, nun programa de baile que, se lle daba, el nunca se dedicou ao baile. Non hai que justificalo, o sea... Exactamente. Entón, faltaría máis. As comparacións que facían, as imaxes que poñían e o que falaban del, non eran as idóneas e despois entra a fortaleza mental que ten cada persoa. Saúde mental. Eu considérome unha persoa bastante forte mentalmente, dicir que tanto os comentarios vos que recibo nas redes como os malos, intento aparcalos, non facer moito caso, pero hai xente que lle danan moito eses comentarios e que poden chegar a problemas psicológicos, depresións, ansiedade, medo a sair á rúa e chegar a puntos tan extremos como pode ser... Temos a xuventude que é máis medicalizada en canto a hora de dormir, antidepresivos de Europa. É para reflexionar e moito deso é debido ao que estamos falando hoxe, non? Eu sempre teño unha máxima que se en 3 minutos non podes cambiar a miña situación, mellor non me digas nada. Se non é porque levo os dentes con pintalabios e podo cambiarlo en 3 minutos, entón mellor ni mal que mala cara traes hoxe, ni que... todos temos espellos na casa, todos sabemos o que é, non? Entón, en 3 minutos non podes cambiar, a veces é mellor o silencio sempre unha boa arma, moitas veces. E nas redes sociais igual, se non vamos a aportar nada nem mellorar a situación, igual é mellor evitar esos comentarios, que eu son moi preventiva. Antes de ter que denunciar, xa prefiro ir aleccionando do que non se debería de facer. Belén, ti, algunhas, non? Algún exemplo de... E ademais, perdoádeme, pero creo que podo engadir que incluso Belén, porque é hoxe o que nos trae aquí, a nosa condición de ser muller, seguramente incluso xa non son de punto político, senón de punto físico, sexual, etc. Absolutamente, sí. Chegas a un punto que xa non sabes que facer, se publicar unha foto dunha seta, se estará ben ou mal, planteaste todo como se ti senteste incluso culpable de situacións, e iso non pode ser. Ti tes, o que decía Fabiola, a conselleira, cando iniciou este acto de hoxe, non? A liberdade. Temos que sentirnos libres para empregar a nosa vida, as nosas cosas como que iramos. Eu teño exemplos eu teño un perfil moi baixo nas redes sociais porque non me gusta, cáusame pereza moitas veces, subo cousas do meu traballo, cousas que me provocan moita felicidade, quero compartilas, sinto tanta felicidade que quero compartilo. E iso é motivo de que se enfade moita xente, moitísima xente, como sacas unha foto nunha praia, se aquí está chovendo, pero claro, pero enfádanse. Non aportamos nada nesos odio por minutos. todas partes, despois hai as ganas de ridiculizar. Eu teño compañeiras que traballan en medios de comunicación e teño o exemplo dunha delas
que é unha rapaza que traballa na Televisión de Galicia e tamén é cantante dunha orquestra moi recoñecida. E digo así porque ela fixo público, foi moi valente. Ela, calquer cousa que sube, é motivo de miles de comentarios absolutamente terribles, aberrantes, denunciables. O sea, o que ten que aguantar esa muller é absolutamente increíble. Ela deu un paso adiante, ela fixe un vídeo nun gimnasio promocionando unha liña de roupa de sport, porque dedicas a iso e fai moi ben, ademais. Recibiu a cambio tanto odio por como iba vestida, incluso xente dicíndolle te mereces estos comentarios porque lo estás buscando. Bueno, estas cousas, non? E ela dou o paso de ir aos medios de comunicación e decir estáme pasando isto. E foi portada dun xornal de tirada, seguramente de maior tirada en Galicia, non? Isto é o camiño. Eu creo que hai que... Non somos culpables, obviamente, non hai que meter a cabeza debaixo. Hai que empoderarse e hai que denuncialo públicamente, pero para iso tamén hai que crear unha rede de apoio. Na seguinte pregunta que me ibas facer máis adiante, dicíasme que facía eu, a mellor, non para ante estas cousas. E a min non me nace guerrear porque non se chega a nada, contestar coas mesmas cousas. Non me nace tampouco ignorar, porque ignorar esta xente é que esta xente siga aí. Pero que sí que me nace que cando unha compañeira, unha muller, está recibindo estes impactos tan negativos, é automáticamente entrar e apoiala absolutamente en todo, públicamente, sen cores. Sen cores. Sexa da cor que sexa, non me interesa para nada, somos mulleres, non? E temos que apoiar e crear unha rede, e os homes tamén, e constame que tanto as mulleres como os homes que están hoxe sentados aquí nestas sillas están absolutamente sensibilizados con este tema, non? E teño outra compañeira, tamén na Televisión de Galicia, que recibe tanto odio por cada cousa que fai, pois se vai no coche, se merca un coche, se promociona un coche, calquer cousa, que vai a terapia semanalmente. A súa vida converteuse nun sin vivir. Ela di, vou abandonalo todo, vou deixar as redes, pero por qué? Por que ela ten que deixar todo iso? Temos que apoiar, non mirar por outro lado. Se miramos por outro lado, somos cómplices de algún xeito. Claro, e temos que ter moi claro... Hai que facer unha reflexión de todos nós. Moi profunda, sí. E dar unha pensada cada vez que vayamos a facer... Non podemos, é tan fácil facer así, e pasar, ver, e pasar, e aí está a dor que sente toda esta xente, non? E nós non podemos ser cómplices diso. Totalmente. Volvemos un poquinho a comunidade educativa con Ana. Eu quería preguntar, todos somos sabedores, de que Galicia foi a primeira comunidade en retirar os dispositivos móviles nos entornos educativos, non? Entón, esta medida para a comunidade educativa, eu sei que, inda que é pronto para poder valorala dunha maneira moito máis amplia do que hoxe vamos a comentar aquí, pero tamén sei que seguramente algún indicativo de que espero de que fora mellor a cousa, creo que sí, pois podemos comentar, non? Efectivamente, Galicia foi das primeiras comunidades en prohibir a utilización dos dispositivos móviles en períodos lectivos e non lectivos. Xa con anterioridade, xa desde o 2015 xa estaba prohibido, está recollido no decreto de convivencia, a utilización destes dispositivos móviles en períodos lectivos. Ahora amplíase a períodos lectivos e non lectivos. E evidentemente esta normativa que agora vai a ser avalada por unha lei, tal como se anunciou, non temos datos rigurosos, pero sí temos un feedback da comunidade educativa, dos equipos directivos que consideran que foi unha medida tremendamente positiva. E en que se está vendo isto? Pois se está vendo, por unha banda, no descenso dos conflictos, da conflictividade nos centros educativos. Isto o que significa é unha mellora da convivencia, da convivencia e, por tanto,
mellora no benestar emocional dos nosos alumnos e das nosas alumnas. Ti, Belén, comentabas o que significaba para estas persoas que ti coñeces estar nas redes, as críticas nas redes, persoas adultas que xa teñen os mecanismos para poder facer frente, pero ora pensemos o que significa iso para adolescentes, para nenas de 12, de 13 anos que non teñen, non están maduros para enfrentarse a todas estas situacións. Isto é tremendo. Esta medida, por tanto, é moi efectiva, polo menos nas horas que pasan nos centros educativos non poden utilizar isto. E ademais tamén nos trasladan o beneficio de decir agora falan máis entre eles, sociabilizan de maneira real. Efectivamente, interactúan, porque antes podedes ver grupos de chavales que están xuntos, pero falando a través do móvil. Non, agora poñense en práctica outras dinámicas, nos patios, nos corredores, vale? Iso tamén é moi importante porque cando ti ves o interlocutor, ti podes ver a reacción do que lle estás dicindo, como lle afecta, como se sinte, e ao final esa empatía, que é como se aprende a traballar a empatía, pois relacionándonos, socializando, vendo cada un de vos como reacciona, entón, pois esa empatía é o que nos fai tamén despois saber cando sí e cando non. Pois efectivamente, entón, todas esas dinámicas estánse volvendo a ver nos centros educativos. Por lo tanto, a mensaxe que recibimos é que é unha medida tremendamente positiva, Xenial. Fanme algunhas señas de que temos que ir pechando, entón... Pero que digas. Vamos a Ahora cando estamos pechar, tranquilas, claro. Vamos a pechar, Belén, entón buche... Vou a empezar por Raúl, vale, porque foi o que menos poido intervir, entón, Raúl, como, pois unha mensaxe, non? Que darías ás persoas que xustifican ou minimizan a violencia digital, non? Porque ainda hai xente que non entende que isto realmente poida causar un feito grave na saúde dunha persoa. Sí, pois como dicía antes, creo que temos que alexarnos de normalizar esta situación, de ser partícipes agora, pois, de limitar ese contido. O que dicía antes, ao final, agora mandas unha foto e ao minuto está en Nova York, está en Xapón. Antes, eu recordo un caso que houve en Vila García, dunha rapaza que envioulle a outro rapaz pois unha foto íntima e claro, antes para que esa foto chegara a moita xente pois tiñas que enseñala no teléfono a outra persoa, agora a subes ás redes e ao momento pois haberon miles de persoas. Esa persoa que está na súa casa seguramente se tiña pensado sair aos poucos minutos ou o día seguinte á calle seguramente non teña ganas de sair. Cando empece a ler eses comentarios que poñen desa fotografía seguramente non deixará de chorar na casa. Cando entra nese bucle, o único que lle queda pois é ou denuncialo, pero o mal xa está feito. Cando saias da casa, pois os comentarios seguirán. En moitos casos pasa o que pasou neste caso. Hai outro caso que tamén pasou en Madrid, que foi noticia no 2019 dunha muller que tamén difundiron un vídeo sexual dela, e o caso archivouse porque non se sabía quen publicara ese vídeo nas redes sociais. A muller, despois de todo eso, tamén suicidouse. Entón, o que sí que pido, tamén as autoridades, pois que ao final teñen ese poder de tomar medidas, tomar decisións de como combatir isto, pois limitar ese acceso ás redes sociais, pois é moi fácil que cando creas un perfil, pois pídanche unha foto do DNI, que sepan a quen corresponde ese perfil e poida ser denunciado e que haya esas medidas para esa foto se publica no momento que poda ser eliminada nese instante para que poda ter a menor trascendencia posible. E a xente, pois que, como dixen antes, que usa as redes sociais a diario, pois que cando vexa un comentario, ou igual que dicían as miñas compañeiras, que non pasen a imaxe como dicindo non pode ser non, que tamén pois o denuncien, que non sexan partícipes, porque moitas veces o falábamos, pois, o decías ti mesma, ves unha imaxe na que pois sae un pouco máis gordiña a cara.
e o comentas. Ou o comentas non na foto, pero sí que pasas esa foto a través do WhatsApp a unha amiga ou un amigo e dicía, mira o que cambiou. E pasaba, pois, con o noso presidente, eu creo, nacional, fai pouco que operou a vista, e os memes, as imaxes que había nas redes sociais, pois, o que supón para unha persoa, os que xa estamos acostumados a que pase, o normalizamos, pero hai moita xente que... Non se debería de normalizar, e para o seu entorno, claro. estas persoas teñen familia. Belén, vou contigo. Os medios de comunicación, ti como comunicadora, como ademais profesional do medio, que papel xogan nisto? Breve, por favor. Que non quero mirar para Laxa. Non son breve, pero a ver... xogan un papel fundamental. Os medios de comunicación educan tamén. Entón, a programación dentro dun medio de comunicación debe ser sometida tamén a unha exixencia. Temos que ser exixentes e temos que pedir que dentro dos medios de comunicación haxa un tratamento hacia estas cousas que siga... Todos os medios de comunicación teñen un libro de estilo. Hai que aplicalo. Efectivamente, saltámoslo sempre, desviamos o foco, a víctima, doble víctima polos titulares que vemos a diario, e en espazos como canles de televisión ou canles públicas deberamos ter programas, espazos para educar. Para educar. Temos demasiados espazos para perder referentes. O que vemos na televisión hoxe en día non é o xeral, é unha mínima parte do que hai. Non, é algo moi extraño. Temos referentes de homes e mulleres de certos programas que para os nosos adolescentes, como decías ti, que están sen formar, convértense en referentes. E hai que ensinarlles que non, que iso existe, pero que hai que desviar o foco. Efectivamente. Entón, sí que hai, por parte dos medios de comunicación, hai que exixir. E tamén quero decir, como xa vou rematar, concluir, que estou moi agradecida por participar hoxe nun acto, nunha mesa que considero tan importante que deberá repetirse moitísimo máis. Hoxe están aquí representantes do meu concello, de Padrón, están representantes concelleiras maravillosas tamén de Lalín, que é a miña segunda nacionalidade, de feito son comedadora. Están aquí referentes a nivel político como Fabiola, como directora xeral de Igualdade, como Paula, como Elena, como Carmen, que estou vendo, Etel, que sodes mulleres que admiramos profundamente pola vosa fortaleza, porque non decaedes e porque a vos estamos pasando a diario todo isto, a vos. E ainda por encima, tendes sempre que ofrecer a vosa mellor cara en todo, como se non pasara nada, e un ten dereito tamén a pegar encima da mesa e decir non. Isto non pode ser. Entón, eu quero darvos as grazas polo feito de facer hoxe isto, non é cousa de cores, e por ser estas mulleres referentes que nos fan falta nesta Galicia. Moitas gracias. Bueno, Ana, xa se queres pechar, se queres decir algo para pechar a túa intervención, así algo breve. Bueno, pois moi breve. Penso que o camiño, queda moito camiño por recorrer. Penso que a nivel de Galicia e a nivel de educación, que é o que controlo máis, estamos na línea que temos que estar, pero que, bueno, evidentemente, temos que consensuar, temos que chegar a acordos, temos que coordinarnos, non? Para que podamos sensibilizar a sociedade dos riscos que ten para os nosos xóvenes e as nosas xóvenes esta problemática. Pois moitísimas gracias aos tres, esperad aquí un momentiño. Gracias aos tres por participar nesta mesa de violencia digital, por aportar as vosas opinións, o voso día a día tamén. Eu quero pechar esta mesa pois dicindo que as vítimas merecen respeto, traballo e acertos. Para eses acertos estaréis sempre, Raquel Touriño, vicesecretaria de Igualdade do PP de Galicia, ao voso carón. Moitísimas gracias a todos. ¿Lo hiciste? Fantástico.
Vamos, Hola, hola. Estamos. Ya está. Moi ben, bons días a todos e a todas e benvido a este acto. Hoxe vamos a falar moi brevemente, porque temos moi poquito tempo, sobre a violencia sexual. Algo, desgraciadamente, que cada vez está máis en boga e que eu que coñezoa por miña profesión podo decir que é difícil e complicado encontrar actos máis desgarradores e con máis repudio que unha agresión sexual. As agresións sexual vinculan a todo o mundo, homes e mulleres. Non obstante, son desas mulleres a que sufrides de alguna forma ese impacto máis negativo dese desgarrador delito que é unha agresión sexual. Hasta o punto que as estadísticas, incluso non a deste ano, senón a dos anos anteriores, fálanos de que 9 de cada 10 persoas que son agredidas sexualmente son mulleres e nenas. Algo que, lóxicamente, pon o punto de relieve na vulnerabilidade do sexo femenino e precisamente que é onde temos que traballar, así estaremos como a continuación vou a decir. Desde a Xunta de Galicia, precisamente o que estamos intentando e o que estamos facendo é implementar medidas e reforzar as medidas que xa temos feitas precisamente para sensibilizar, concienciar e atallar estas cifras tan duras como é a violencia sexual e, sobre todo, implementar políticas novas como o protocolo de lecer nocturno que, ademais, tan bons resultados está dando. E precisamente facémolo para intentar baixar esas cifras e intentar buscar espazos seguros fundamentalmente para as mulleres, porque, aunque todos podemos ser agredidos sexualmente, como repito, as mulleres e as nenas son a parte máis vulnerable desta ecuación. O lugar onde se producen a gran maior parte desas agresións son os domicilios, 52-53%, e tamén despois o outro 47 ou 48% nos medios de transportes, nos lugares de ocio e tamén nos establecementos públicos. Gustaríame dicirvos tamén que a nosa lei de violencia de xénero, a lei galega de violencia de xénero, é unha das máis progresistas, máis modernas e, sobre todo, que mellor acollen este tipo de problemática, sobre todo despois da reforma operada no ano 2016, 21 e 23. E digo isto porque, a diferencia da lei estatal, na lei galega, unha persoa, en este caso unha muller, que é agredida sexualmente, convértese automáticamente en unha víctima de violencia de xénero. E polo ese feito de ser víctima de violencia de xénero, pode beneficiarse de todas as prestacións económicas, asistenciais e habitacionais que ofrece nosa lei e que están abonadas e pagadas cos recursos da Xunta de Galicia. E isto é vitalmente importante. Eu vos poño ahora un exemplo, hasta o punto de que a famosa lei do sí é sí, esa famosa que tuvo tantas problemáticas en España, establecía unha disposición que a partir dese momento, a partir de un ano desa publicación, as víctimas de violencia sexual terían garantizada a asistencia xurídica, é dicir, que unha muller é agredida sexualmente e tería xa abogado de oficio desde o primer momento e procurador tamén para levar a cabo o procedimento. E daba o Estado o plazo de un ano para poder implementar e reformar a Lei de Asistencia Xurídica Gratuita. Pero xa se pasaron 2 anos e o Goberno sigue sin aprobar esa lei. Non obstante, en Galicia, precisamente porque as víctimas de agresións sexuais son víctimas de violencia de xénero, teñen garantizada desde o primer momento do feito hasta o final do procedimento asistencia xurídica gratuita e procurador para levar a cabo todo o procedimento de forma totalmente gratuita. Eso é a nosa lei e así funciona precisamente a lei de violencia de xénero. Hoxe temos moi poquillos minutos para falar deste tema e, lóxicamente, que podíamos estar horas. Buscamos 3 perfiles de 3 mulleres que veñen a representar o itinerario lóxico e normal despois dunha agresión sexual.
En primer lugar, cando se produce esa agresión sexual, estamos falando 9 de cada 10 son mulleres, e vou falar en femenino porque ao final é así. Cando se produce esa agresión sexual, a primeira persoa que recibe esa muller, que recibe a verbalización desa muller, son as forzas e corpos de seguridade do Estado. En este caso está representada por unha policía local, Susana Catalán, que foi policía local no Concello da Coruña e traballou na unidade de víctima de violencia de xénero e incluso como escolta durante 2 anos. E hoxe ocupa o cargo de concelleira do PP da Coruña. Vai nos falar precisamente de esa primeira entrevista, que é moi importante, cando a víctima chega a unha comisaría ou a un cuartel e automáticamente verbaliza o que acaba de pasar. No segundo lugar, a veces de forma simultánea e a veces despois posteriormente, a víctima se vai a entrevistar con un letrado ou letrada de súa confianza, ou ben, como acabo de decir, en Galicia, con un letrado de oficio. O letrado ten por obxecto acopiar todos os elementos de convicción suficientes para lograr o que quere calquer víctima, que é que o agresor sea condeado. En este caso, hoxe temos representando precisamente esta parte a Sabela Fole, que é portavoz do Partido Popular en Cambados e abogado de profesión, ademais especialista en dereito de familia. Unha vez que a víctima declara, unha vez que a víctima se asiste o seu letrado, é a Administración Pública, en este caso a Administración da Xunta de Galicia, a que ten, digamos, o protagonismo de informar a víctima e de asistila en todas as prestacións habitacionais, asistenciais ou incluso económica que ten o Goberno para asistir a esta víctima. En este acto está representado esta parte por Paz Pérez, que é socióloga e traballadora social, é concelleira do PP no Concello de Lalín e tamén foi xefa da Unidade contra a Violencia de Xénero da Muller en Pontevedra. É así, verdad? Moi ben, pois comenzamos. En este caso, Susana, toca a ti a primeira. Veña, imos aló. Vamos a ver. A mí sempre chamoume a atención, non? Como facedes, porque claro, cando chegan aos tribunais xa chega a víctima máis relaxada e máis tranquila, pero desde o ámbito policial, como se afrenta un caso de violencia sexual ao tratarse do primer recurso? Cando chega a vos, a víctima, e dice, bueno, sou fulano de tal, me acaban de agredir sexualmente. Ben, moi bo día a todos e todas. En principio, a actuación policial basease en dous escenarios. Un é a oficina de denuncias, onde a vítima acude, como ben dís, xa un pouco máis relaxada, un pouco máis orientada na súa declaración. E outro escenario totalmente distinto e quizáis o máis complexo, precisamente por a inmediatez, o escenario, o lugar dos feitos, encontrarnos ou atoparnos a vítima na rúa ou na súa casa, un domicilio, etc. Son dous escenarios completamente distintos e a intervención quizáis a máis complexa é precisamente a que se produce no lugar dos feitos. Por que? Porque a situación psicoemocional da víctima non ten nada que ver coa que ten no momento da denuncia. Entón, eu incidiría na complexidade precisamente desa intervención no primeiro momento porque é moi difícil canalizar e encauzar a situación con ela. Despois falaremos un pouquiño sobre o protocolo ou a práctica da intervención, pero eu quero incidir precisamente non solamente o primeiro contacto é importante precisamente porque a vítima está nunha situación desubicada completamente, en situación de shock, ten unha situación moi difícil para ela e para os axentes que acuden tamén é moi complexa. É peor cando vos chaman e tedes que chegar ao lugar do escenario que cando a víctima concurre á comisaría? Sí. Está máis
desestabilizada no lugar da escena. Sí, totalmente. Porque cando acude á oficina de denuncias é moi probable que xa veña acompañada dun abogado, unha abogada ou asesorada psicolóxicamente. Cando nos acudimos, as axentes acuden ao lugar, ese proceso todavía non se ha producido. Entón, Que tipo de protocolo utilizades e se aplica na intervención policial cunha víctima de violencia sexual? Protocolos como tal, como conxuntos de normas formalizados, etc., non existen. Non hai un protocolo concreto, senón que poderíamos decir que é un conxunto de boas prácticas, non? É un conxunto de pautas que se siguen no momento da intervención. Se falamos do lugar dos feitos, o primeiro momento é chamar os servizos de emerxencia, o 061, 112, precisamente para que evalúen, teñan os primeiros resultados do alcance da agresión. Tampouco é o mesmo unha agresión sexual por tocamentos que unha agresión sexual con penetración, por exemplo. Tamén a situación se complica aínda máis neses casos. E despois, para favorecer que a vítima poida declarar ou poida verbalizar a súa situación, o que pasou, contamos con crear unha esfera, digamos, de confianza, de respecto, de tranquilidade para que a vítima poida verbalizar, precisamente, que é moi complicado. É difícil. Que verbalice no primeiro momento, sí. Sí, porque ten que ela baixar a realidade, verse nesa situación. Normalmente intentamos que acuda ao lugar unha axente femenina, precisamente para que poida atendela dende a perspectiva máis próxima. Máis cercana a ela. Sí. O que pasa é que a veces non é posible, non hai axentes femeninas de servizo ou non teñen axentes femeninas. Entón, pero bueno, iso sería así un poquinho o protocolo, as pautas. Aunque é das formas máis lesivas para unha persoa, para unha muller en este caso, unha agresión sexual, por que crees que moitas mulleres néganse a denunciar? Porque, de feito, hai un tanto por cento importante que non queren denunciar. Sí, os datos bailan un pouco, pero estamos en torno ao 70% das mulleres e nenas que non denuncian. Outro factor importante tamén é a idade, porque non é o mesmo unha vítima menor, unha vítima adolescente, que unha vítima xa con certo nivel de madurez, ainda como decía antes Ana, con ferramentas emocionais moito máis maduradas, non? Entón, cerca de preto do 70% das mulleres que son vítimas de agresións sexuais non adoitan denunciar. Posiblemente, o que achaco, e os expertos tamén o din, é precisamente esa situación psicoemocional na que se atopan e que é moi difícil sair polos seus propios medios. Entón, teñen que recibir ese asesoramento psicolóxico, ese asesoramento xurídico, social incluso, tense que dar parte a lo menos desa cadea. Ti crees que esta situación de non denuncia se podría revertir ou podría haber algo para revertila? A ver, se seguimos na liña que hemos visto ata lo de agora, sí, a ver, podería mellorar bastante a situación, é dicir, incidir sobre todo na educación, a nivel dos centros escolares, seguir implicando tanto as AMPAs como os alumnos na educación tanto sexual como social, ¿no? De relacións sociais, porque teñen que mejorar. E despois...
Pregúntoche unha cousa. Ti crees que si forzamos e si reforzamos a sensibilización e a concienciación, melloraremos que as mulleres decidan denunciar? Sí, coa creación dos centros de crise que se prevén tamén 24 horas, son moitas medidas que pódense facilitar ás mulleres e tamén é moi importante a coordinación entre todas elas. A coordinación interinstitucional é indispensable para ello. Moitas gracias, Susana. Sabela, estás na segunda etapa xa da denuncia e quero que me digas brevemente a importancia da primeira declaración. Pois esa primeira declaración, unha vez que a víctima chega, é fundamental. Porque a víctima chega con vergoña, chega con medo a ter represalias por parte do seu agresor e tamén chega con moita desconfianza do funcionamento do noso propio sistema xurídico. Non saben se vai a chegar, se lle vai a dar a cobertura necesaria, se como vai a sair todo isto. E de repente aparece ali a figura do abogado, que principalmente é o abogado de turno de oficio, porque ninguén espera que lle pase unha situación destas. E claro, cando che sucede e eres víctima dunha agresión, chegas ali e chega unha persoa que se presenta como letrado que nunca viches na túa vida e tes que intentar empatizar con ela, tes que intentar tranquilizala. E por que motivo? Por moitos, non? Pero un deles é que neste tipo de delitos a propia declaración da víctima sen absolutamente nada máis, prácticamente, pode ser a única proba de cargo para que teñamos unha sentencia condenatoria, cando cumpre unha serie de parámetros xurisprudenciais. Por iso é tan importante, porque estes delitos, cando se cometen, pois non teñen testigos, fanse nun entorno que non é público. Entón, que nos podamos axudala, que nos podamos tranquilizala e guiala para que cumpla estes parámetros. A incredibilidade subxectiva, que se vexa que detrás da súa declaración non hai ánimo de perxudicar o seu agresor, non hai ningún móvil espurio, non hai nada oscuro, senón que ela vai a contar o relato do que lle pasou sen que exista nada de atrás que a ela a mova a intentar facerlle un mal ou ocasionarlle un mal ao seu agresor. Despois a credibilidade, que o seu relato sea lóxico, sea coherente, sexa creíble. E a persistencia na incriminación. É dicir, a víctima vai ter que prestar declaración en sede policial, despois vai ter que prestar declaración en fase de instrucción, cando vai xa o xulgado diante do xuíz ou da xueza, e despois vai ter que volver a repetir esa declaración outra vez na vista do xuízo oral. Entón, hai moitas cousas que se van perdendo entre tantas declaracións, por iso hai que atalas ben, que se recollan ben e que poidan cumplir eses parámetros para que poida sair o agresor condenado. Por iso é fundamental esa entrevista previa co letrado, esa tranquilidade que lle temos que dar á víctima, esa confianza que ten que depositar en que o sistema vai a funcionar, en que vai a estar amparada, en que vamos a axudala en todo momento para que todo este rebumbio de ideas, toda esta situación que non sabe moi ben como xestionar, pois quede plasmada con claridade para que o propio xuíz poida adoptar e o Ministerio Público poida axudala de cara a esa sentencia condenatoria. Sobre iso que estabas falando, precisamente, que onde están todas as críticas fundamentais, sobre todo cando as sentencias son absolutorias, é a valoración da proba dos delitos sexuais. Esa proba que acabas de dicir que moitas veces é efímera, desvanécese porque non son, digamos, delitos que están moi encubertos, delitos onde non suele haber testemunhas en este sentido. A valoración da proba en que consiste? Pois a valoración da proba consiste en aportarlle os medios de proba ao xuíz que poida ter o seu alcance para darlle verosimilitude ao relato da víctima. Entonces, falábamos antes da súa propia declaración, pois tamén hai que falar, pois a veces, dos testigos. Os testigos que poden ser de referencia, o que ela lle contou esta situación, e tamén poden ser
os testigos que presenciaron nun momento anterior ou nun momento posterior algún tipo de situación ou que viron algo. Hoxe mesmo, eu hoxe, curiosamente, tuven que abrir a porta da miña habitación, ou a ventá da miña habitación, vivo nunha zona de patrimonio, e sentía berrar a unha rapaza. E sentía golpear unha porta. Efectivamente, abrín a ventana e vin como un rapaz non a deixaba marcharse, e insistíalle en que non se podía acabar a relación que tiñan, que non sabía o que estaba dicindo, entonces agarraba contra os barrotes dunha porta e impedíalle, e intentaba baixar para baixo, intentaba soltarse del, e non era capaz de facelo. Chamei a atención, seguiron un rato máis e despois se foron. Mellor, se esa rapaza lle pasa algo, ela pode decir, eu estuve nese sitio e saí unha persoa que vive nesa casa a ventá. Non son un testigo que presenciara, pois, lóxicamente, a agresión sexual, pero sí que foi un testigo que podo darlle credibilidade á declaración da vítima. Despois, os informes médicos, os informes forenses, que tamén nos levan a poder probar, moitas veces, se a vítima tras a agresión sexual sufriu algún tipo de contagio de enfermidade de transmisión sexual, se hai algún tipo de lesión que ela poida acreditar con motivo desta agresión. E, bueno, e máis alá tamén a clínica forense psicolóxica ou psiquiátrica que dá a ver, pois, os padecementos que poido ter a víctima despois de haber sufrido este tipo de agresión. Cando chega a víctima a asunto túa ou asunto dos xuristas, que medidas cautelares se poden adoptar? Pois aí son moi variadas, porque as pode pedir a víctima e tamén se poden pedir de oficio. Entón, nos aí temos que falar con ela e dicirlle que pode pedir unha orde de protección, que pode pedir un alonxamento, un afastamento da súa propia persona, do seu lugar de traballo, do seu domicilio habitual, que pode pedir medidas incluso que eviten, lóxicamente, calquer tipo de contacto pois telefónico, a través de mensaxería, a través de redes sociais, e incluso podemos pedir, dependendo da situación, os dispositivos telemáticos. Hai casos que son tremendamente graves, nos que é necesario que para que unha e outra vez o agresor non se poida chegar á víctima, lle teñamos que colocar unha pulsera. E tamén hai outras medidas que non son tan gravosas e incluso a veces son máis beneficiosas para a víctima, para o seu estado emocional, pois como poden ser a prohibición nun determinado territorio, pois no municipio onde ela reside, incluso na provincia. Entón, ela ten que coñecer que vai a estar segura, que a vamos a amparar, que esa persona non se vai a poder acercar a ela, e que no caso de que se acerque, pois vai a xerar un quebrantamento de condena, e darlle facilidade para que poida seguir coa súa vida. Moi ben, moitas gracias. Non hai de que. Paz, unha vez que a víctima saleu da policía, xa saleu de falar co seu abogado, ao final, normalmente é remitida aos servizos asistenciais, precisamente para que se preste o servicio necesario. Cales consideran que sean as actuacións oportunas en este tipo de intervención? Moi bo día e a verdade que recoñecer ao noso partido por facer estes encontros que non fan máis que visibilizar a repulsa que temos hacia todo tipo de violencias. E neste caso, en min, esa posta aquí en escena do que desde a administración local, desde os servicios sociais comunitarios e os CINS, que non deixamos de ser a primeira porta de entrada ca administración que ten a víctima. A verdade é que nese momento, cando tes a víctima, que a tes no despacho, non tes máis que empatizar con ela, ter un clima de asertividade total e facilitarlle, como ben decía tanto Sabela como Susana, ese clima de tranquilidade e de creencia total en ela. A verdade é que a nosa comunidade autónoma temos o gran privilexio de que o goberno non escatiman forzos en activar recursos, poñerse a lupa sobre os problemas que xa temos e anticipándonos aos demais, e temos de moi recente un protocolo de actuación, que é o protocolo de actuación en agresións sexuais, LGTBI, fobia, en espacios de lecer nocturno. Ese
ese protocolo pois, nos ven a dar esa luz, ese índice que nos facilita actuar nese momento tan importante para a víctima. Ese protocolo que está a disposición de todas as persoas que organizan e que levan o desenrolo dos eventos de lecer nocturno, a nós mesmos tamén nos facilita, porque ben decía Sabela que despois en sede judicial os nosos informes, que tamén son requeridos, pois facilitan moito esa resolución final para a víctima. E eu aquí quero aproveitar esta oportunidade que teño aquí e pedirmos a todos ese compromiso dese eslogan tan claro que temos que é, se vemos un caso de unha situación nas denuncias, é o que prima. Un caso de unha situación de violencia, se non hai denuncia, non consta, non existe, non se pode actuar. E neste caso máis. Polo tanto, eu pediría que ese eslogan de actúa antes de chegar á acción, si ves, chama, denuncia e actúa. E non sexamos cómplices ca situación, porque senón non se resolve e o que estamos é victimizando a esa muller que está nese momento sufrindo as consecuencias. Supoño que tedes recursos de cercanía para atender as víctimas de violencia sexual, verdad? Evidentemente, gozamos, eu creo que me vou atrever aquí a decir que os 315 concellos que formamos a nosa comunidade autónoma, pois temos unha rede de centros de información á muller, paralelamente cos servicios sociais comunitarios, que non deixan de ser servicios de atención directa e de servicios especializados, e que con esa rede de aproximadamente 84 CINs que temos en toda a comunidade autónoma, ben mancomunados ou ben conveniados. Eu, por exemplo, poño a referencia da nosa comarca do Deza, con 6 municipios, e están atendidos por 2 CINs que dan cobertura. Pero, ademais, temos a gran ventaxa, a gran sorte de que nos permiten que unha víctima de Lalín que poida ser atendida no Ferrol. Moitas veces é preciso, incluso, porque o agresor pode ser coñecido, pode ser compañeiro desa traballadora, pode ter un compañeiro ou pode ser un profesional mismo da área. Entón, esa tamén é outra das grandes ventaxas. E quero aquí facer tamén moi importante e poñelas en releve, porque a lei 1/2004 do ano do 28 de decembro e a nosa autonómica puxo e está moi en coordinación e é unha ferramenta importantísima as mesas de coordinación institucional. Son mesas interprofesionais, mesas onde se analiza desde corpos de forzas de seguridade do Estado, os servicios sanitarios, os servicios educativos tamén, porque non nos podemos esquecer das fillas e fillos das víctimas das que están sufrindo. Por último, se podía decir que existe unha resposta inmediata tras unha agresión? A resposta inmediata para a víctima nunca é. A resposta que ela espera é unha resposta de solución, de non haber existido, de non haber sufrido, porque ademais interioriza moitas veces ela culpable desa situación. Pero sí que temos unha aplicación institucional que é a Aggression Off. Esa aplicación é de acceso inmediato, é unha aplicación que contén toda a información de primeira man e ademais de xeito anónimo, porque moitas veces nos asumimos o papel, esa víctima considera que foi a la parte dese problema tamén. Nesa aplicación, accede directamente, accede aos recursos, e un recurso importantísimo son os puntos lila. Os puntos lila compostos por psicólogos, sexólogos, incluso axentes de igualdade, que a atención e o cariño, ese calor que precisa a víctima no momento do feito ocurrido. Moi ben, pois moitísimas gracias ás tres, de verdad, por estar aquí. E finalizo dicindo simplemente que, agradecendo as ponentes que hoxe nos acompañan, e tamén que desde a Xunta de Galicia seguiremos traballando, esforzándonos, precisamente para revertir esa situación con programas de sensibilización, de axuda, e que estaremos aí sempre o carón destas persoas que sufren, concretamente
a gran maior parte delas mulleres, precisamente para atendelas e para asistirlas en todos os recursos que temos, que son moitos, pero que daqui tamén ao longo do tempo implementaremos e reforzaremos, porque además non se merece outra cousa e o que non pode ser é que unha parte da población, en este caso 51,5%, sufra unha agresión polo mero feito de ser muller. Isto non podemos permitilo e trataremos sempre de revertilo. Moitísimas gracias a todos e a todas. Bueno, moi bo día. Rematamos xa esta xornada. En primeiro lugar, quero dar as grazas a todos e todas as que hoxe enchedes esta sala demostrando a forza das mulleres do Partido Popular de Galicia e do compromiso do noso partido pola eliminación da violencia de xénero. Grazas, por suposto, á nosa conselleira de Política Social e Igualdade, querida Fabiola. Ela é a encargada de velar aquí, en Galicia, por seguir facendo do Goberno galego con Alfonso Rueda, o noso presidente, ese magnífico traballo que se está desenvolvendo dende a Xunta e dende o Goberno. Unha referencia de traballo polos dereitos das mulleres é un exemplo de compromiso na loita por poñer fin á violencia de xénero. No Partido Popular de Galicia sentímonos moi orgullosos de contar con mulleres como ela ao fronte de postos de responsabilidade nos lugares onde se toman decisións. Mulleres que nos representan non só por ser mulleres, senón porque defenden os nosos intereses e colocan na axenda política a reivindicación dos nosos dereitos. Mulleres tamén como a nosa vicesecretaria de Igualdade, Raquel Touriño, que leva anos traballando para que o Partido Popular de Galicia siga sendo o partido preferido polas mulleres galegas en cada convocatoria electoral. En esta última, quero lembrar que o 18 de febreiro tamén as mulleres votaron maioritariamente ao Partido Popular de Galicia. Outra muller, María Quintiana, a nosa directora xeral de Igualdade, que tamén, dende o ámbito da prevención, dende o ámbito da sensibilización e do ámbito da igualdade en xeral, está facendo un magnífico traballo. Gracias, María. E tamén homes. E tamén homes como o noso director xeral de loita contra a violencia de xénero, Roberto Barba. Porque a loita pola igualdade e a loita pola erradicación da violencia de xénero é cousa de todos e necesitamos a implicación activa da outra metade da poboación. Este desdobramento das direccións xerais no ámbito da igualdade, no ámbito da eliminación da violencia de xénero, fíxose nesta legislatura por primeira vez e fomos moi criticados pola oposición, porque decían que a igualdade non se podía separar da violencia de xénero. Claro, é que ese era o noso discurso dende sempre. Eu lembro moitísimos debates no Parlamento de Galicia onde eu lle decía á oposición cando intentaban separar e querían unha porcentaxe dos orzamentos da Xunta de Galicia para única e exclusivamente para a eliminación da violencia de xénero, eu lle decía que nos orzamentos da Xunta de Galicia pois destinamos moito máis dese 1% que eles pedían, moitísimo máis, porque nós tamén incluíamos na erradicación da violencia de xénero as políticas de igualdade, porque a prevención e a sensibilización tamén son fundamentais para a erradicación. Así que, bueno, pois benvida a oposición a ese o noso discurso, non? E ben, e grazas tamén, en último lugar, a todos e todas as ponentes
nas mesas redondas por compartir a vosa experiencia, aportando as diferentes perspectivas, a perspectiva da mocidade, Raúl, do mundo da comunicación, Belén, do eido educativo, Ana, do traballo coas víctimas, Susana e Paz, e do ámbito do dereito, querida Sabela. Feitos os agradecementos, permitideme que comece a miña intervención, como xa o fixo a nosa conselleira, lembrando a Andrea, a Mercedes, a Fadúa e a Estela, vítimas mortais falecidas este ano en Galicia. Desde aquí todo o noso apoio ás súas familias e, por suposto, tamén as das outras 36 mulleres que no que vai de ano foron asasinadas en España. Estas desoladoras cifras demostran que hai que conmemorar o Día da Eliminación da Violencia de Xénero, porque aínda estamos moi lonxe de eliminar esta lacra social de primeira magnitude. De aí o acto que celebramos hoxe, un acto de reflexión, de sensibilización e de rexeitamento cara a todo tipo de violencia contra as mulleres. Un acto cuxa mensaxe é necesario que saian deste auditorio a toda a sociedade, máis aló da súa ideoloxía e da súa afiliación. Eu vos convido a que sexades axentes, comunicadores de todas as mensaxes que hoxe escoitáchedes aquí. Xa se dixo antes, todos temos unha responsabilidade e todos temos un compromiso coa eliminación da violencia de xénero. Porque, como di o noso lema, a violencia de xénero non é cousa de cores. Non é cousa de cores poñer o foco na violencia de xénero como un problema público e de primeira magnitude. Non é cousa de cores rexeitar con contundencia e rotundidade todo tipo de violencia contra as mulleres polo único feito de selo. Non é cousa de cores traballar por apoiar e protexer as víctimas, cada un na medida das súas posibilidades, dende as pequenas accións no día a día ata as actuacións máis grande por parte das administracións por apoiar e protexer as víctimas. En Galicia temos a sorte de contar cun goberno presidido por Alfonso Rueda que loita cada día e día a día, hora a hora e minuto a minuto contra a violencia de xénero, con feitos e non só con eslogans, con recursos e non só con pancartas. De feito, tal e como explicou Fabiola, Galicia é referente e pioneira no impulso de medidas de apoio e protección ás mulleres víctimas. Ela explicounas moi ben e por iso eu só quero que vos quededes con que dende o Partido Popular de Galicia nunca nos imos resignar nin darnos por satisfeitos ata cadar a única cifra que vale, 0. Mentres non teñamos esa cifra, nada do que fagamos será suficiente. De aí que haxase que seguir loitando e de aí o compromiso do presidente Alfonso Rueda co cumprimento da palabra dada durante a campaña electoral. Levábamos no noso programa a aprobación dunha lei integral e específica contra a violencia digital. E tal e como anunciou esta semana, esa lei será unha realidade o próximo ano, converténdonos na primeira comunidade en lexislar sobre as novas formas de violencia que se estenden a través de Internet. Niso consiste gobernar, niso consiste poñer medidas reais e efectivas a disposición das víctimas de violencia de xénero. Pero insisto en que a loita contra a violencia de xénero non é cousa de cores, porque, por desgraza, algúns siguen empeñados en facer disto unha cuestión partidista e intentar patrimonializar unha loita que é de todos e de todas. E fano, ademais, aqueles que precisamente menos leccións poden dar. É o caso dun bloque nacionalista galego que sigue sin pedir perdón por ter apoiado unha chapuza legislativa, que foi a lei do solo sí e sí, que beneficiou a máis de 1.400 agresores sexuais. Só en Galicia supuso que 6 violadores saísen á rúa antes de tempo e que 52 agresores sexuais viran rebaixadas as súas penas. E no caso do Partido Socialista,
que non goberna, senón que se limita a manter a Sánchez na Moncloa a costa dunha parálise que provoca que non teñamos suficientes axentes na unidade de policía adscrita para protexer as víctimas de violencia de xénero na nosa comunidade autónoma. Que Galicia siga sin contar con xulgados específicos de violencia de xénero en cada unha das cidades galegas. Que o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero que recibiron aprobado e orzamentado polo goberno de Mariano Rajoy no ano 2017 e que dende o ano 2018 que goberna o señor Sánchez siga sen renovarse e sin cumplirse na súa totalidade. Ou que un sistema de protección como é o Biogen non estea a resultar todo o efectivo que debería de ser na protección ás víctimas. E, aínda que non o queiran recoñecer, nós seguiremos denunciando estas eivas e seguiremos exixindo ao Goberno de España que cumpra coas víctimas, que cumpra coa eliminación da violencia de xénero na medida das súas competencias. E capítulo á parte merece esa esquerda que di que é feminista, pero cuxo feminismo en realidade remata cando o discurso político dá paso aos feitos privados. Dificilmente pode dar leccións de feminismo un partido como Sumar, que conmemorará este Día Internacional da Violencia contra as Mulleres cargado coa responsabilidade de ter protexido a un imputado por agresión sexual e a culpabilidade de ter silenciado as súas víctimas. De feito, hoxe Yolanda Díaz está aquí en Santiago para falar de todo menos de por que non fixo nada cando era un secreto a voces como eran as agresións sexuais do seu portavoz no Congreso, Íñigo Errejón. Un secreto a voces que Yolanda Díaz sabía, tapou, consentiu e encubriu e polo que a día de hoxe todavía non asumiu ningún tipo de responsabilidade. E vos digo máis, chove sobre mollado, porque cando Yolanda Díaz era a responsable de Esquerda Unida aquí en Galicia, tamén cubriu e tapou a un pedófilo, un asesor que tiña no Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerdas e por primeira vez na historia do Parlamento de Galicia entrou a policía a deter a ese asesor de Yolanda Díaz e ela o tiña tapado e aqueles membros do seu partido que denunciaron a ese pedófilo tamén fixo como boa comunista, mandounos ao Gulag e tapou aquela cuestión que para todos os que temos fillos e fillas é absolutamente deleznable. Por iso non imos aceptar leccións de ningún deles, porque nós si temos claro que a loita contra a violencia de xénero non é cousa de cores e traballamos día a día para demostralo. Seguiremos facendo hoxe, mañán e ata cando sexa necesario para acadar as únicas cifras que valen. A de 0 mulleres asasinadas, a de 0 mulleres sufrindo violencia polo mero feito de ser mulleres. Moitísimas grazas e feliz 25N.